Novo susto na AP9 que non para de ser fonte de noticias nas últimas semanas. Desta volta foi a primeira hora desta mañá, algo antes das 7, cando o coche que ven emborcou na peaxe de Sigüeiro en dirección Santiago. A bordo ían 3 ocupantes que saíron ilesos malia a aparatosidade do sinistro. Son operarios limpando esta mañá a parte da vertedura de aceite de palma do Porto de Vigo ao outro lado da ría, nas costas de Moaña. O presidente do Porto estimou hoxe que o depósito que implosionou tiña unhas 100 toneladas e que tras o traballo desta noite se pudo recoller entre o 30 e un 40% de aceite que se mantén confinado tras unha dobre barreira de protección. Pensaban que el depósito lo estaban vaciando, estaba vacío, pero al abrir la puerta pues lo que hizo fue implosionar el depósito y produjo el derrame de todo el producto que había dentro del depósito. Venres, último día de outubro, boas tardes e benvidos ao Galicia Noticias. A Policía Nacional prendeu un home que vendía droga nas inmediacións de varios centros educativos de Redondela. No momento do arresto interviñéronlle 11 bolsas con cocaína, 2 teléfonos móviles, 1.700 euros en efectivo e o patinete eléctrico co que se desprazaba entre os puntos de venda. A zona en que comerciaba cos estupefacientes fixo medrar a alarma. Percatarose da presenza desta persoa que estaba acompañado de estudantes. Isto fixo que os axentes sospeitasen dunha actitude extraña e precisamente viron como o que foi detido acercábase ata un coche, introducíase dentro e intercambiaba algo por diñeiro. Neste Galicia Noticias tamén estamos pendentes do tempo. Nestas últimas horas choveu con intensidade en varias zonas de Galicia. Máis de 70 litros de auga por metro cadrado acumuláronse no concello coruñés de Santa Comba en 12 horas. Este venres o litoral e parte do interior das provincias da Coruña e Pontevedra están en aviso amarelo por chuvia e altura de onda. E polo de agora, ollo, porque non imos poder guardar o paraugas. Bastante agua e tronou e sí. Pum, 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 antes eu caí aí. E como estaba no piso, sentín todo. E dixen, pam, berjere que hai aí. Erguime, pero os trejos viñan a mandar tris. Todos os anos chove por defuntos. Claro, hai que aguantar lo que nos viña. Son vostedes dos que chegan a final de mes con cartos na conta ou todo o contrario? Pois ben, hoxe celébrase o Día Mundial do Aforro. Aquí en Galicia, os lugueses están entre os máis aforradores. Pero segundo o Instituto Nacional de Estatística, máis do 24% da poboación en España asegura non ter capacidade de aforrar. Sexa como sexa, o obxectivo desta efeméride é fomentar a estabilidade financeira e crear hábitos responsables cos cartos no fogar. Nada, ao fin de mes, cero. Desde logo, aforrar o forro de pouco a nada, pero bueno, tratamos de ser un pouco previsores por se hai un apuro, pero está moi complicado, Isto é casi imposible. Penso que hoxe en día a maioría da xente, sobre todo a xente nova, nos costa moito deixar algo do noso sueldo mensual para guardalo, vamos, ao final do mes. Comezamos con conmoción de novo no mundo do mar. 3 mariñeiros galegos do Morrazo perderon a vida en Namibia nun accidente de tráfico. Ían nun taxi camiño do Porto para embarcarse nun pesqueiro cando sufriron o sinistro. Demetrio, contanos. Sí, de momento ainda estamos á espera da confirmación oficial de todas as informacións, poucas informacións que van chegando. Apuntan a eses 3 mariñeiros de Galicia, algúns medios apuntan a que son da zona do Morrazo, hai quen apunta tamén que sexa un deles da zona de Marín e de Boeu, así que é mellor agardar de momento esa confirmación oficial deses 3 mariñeiros que se dispoñían a faenar en Namibia, a Zaif, se desplazaron en avión e se trasladaban dende a capital, dende o aeroporto, ata a zona onde estaba embarcado onde tiñan que embarcar para faenar e cando iban nese taxi. Un accidente de tráfico, outro vehículo que se saltou a Midiana, colidiría con ese taxi en o que falecerían estes 3 mariñeiros galegos e tamén o propio taxista. Como dicimos, nos próximos minutos intentaremos confirmar as informacións, as poucas informacións agora mesmo que están a chegar deses 3 mariñeiros galegos falecidos nese accidente de tráfico en Namibia, xusto cando se trasladaban dende o aeroporto a ese barco para empezar a súa temporada de faena.
Continúa a emerxencia pola vertedura de aceite de palma no Porto de Vigo. O traballo é intenso, pero aínda así parte do aceite chegou ao outro lado da ría. Hoxe tamén coñecemos as circunstancias do accidente. Paula Cantelar, contanos. Pois si, Raúl, hoxe sabemos que ese depósito que onte implosionaba sobre as 3 do mediodía no Porto de Vigo tiña no seu interior 100 toneladas de aceite de palma, un aceite que se emprega para alimentación animal, pero sí que é certo que despois dos traballos desta madrugada podemos decir que entre o 30 e o 40% desta vertedura xa está confinada. Aquí, como ben indicas, Raúl, a Moaña xa chegou parte desa vertedura. Aquí, como vemos, están os efectivos traballando en recuperar ese aceite. No que respecta aos dous operarios feridos, hoxe o presidente do Porto indicou que estaban baleirando os restos do depósito para recibir unha nova carga e serían toncando por razóns que se descoñecen e se teñen que investigar. O sensor do propio depósito indicaba que este estaba baleiro, polo que o contido e a porta impactaron contra un dos operarios, o que está nestes momentos grave, que ten varias contusións e roturas, pero polo que non se teme pola súa vida. E pola súa parte, a Policía Nacional de Vigo está nestes momentos investigando que puido ocurrir para ese accidente laboral. A lingua de aceite solidificada pódese ver desde varios puntos da ría en Teis. Segundo o presidente do Porto, 95% do vertido permanece confinado tras esta dobre barreira. Foron aproximadamente 100 toneladas de aceite de palma para consumo animal, para alimentar peixes ou elaborar pensos. Aceite de palma no es contaminante, es alimento para animales, que se utiliza pues para hacer harinas, que se utilizan bien para alimentación de peces, bien para ganado o bien para alimentar aves. A Xunta decretou o Plan Camgal nivel 1 por continxencias de contaminación mariña accidental. Drons de gardacostas de Galicia sobrevoan a mancha que polas correntes acabou afectando tamén a varios puntos de Moaña, onde xa están traballando efectivos de Traxa. Tamén nas zonas afectadas traballan medios da Consellería do Mar, 2 buques multipropósito, Ría de Vigo, buque auxiliar, as empresas seguen en Orcondaivi. A Policía Nacional investiga o accidente laboral que afectou a 2 operarios da empresa Afansa, que estaban a baleirar o resto de aceite do tanque para enchelo de novo. Parece ser que pensaban que el depósito lo estaban vaciando, estaba vacío, pero al abrir la puerta pues lo que hizo fue implosionar el depósito y produjo el derrame de todo el producto que había dentro del depósito. Hai 2 feridos, un está grave, pero non se teme pola súa vida. A la vista, y el que estaba manipulando por la puerta, pues ahí sí que fue golpeado por la estructura, por la puerta, y fueron atendidos en ese momento por una unidad sanitaria, una ambulancia que se solicitó, 2 ambulancias. O tanque implosionou onte ás 3 da tarde. Desde aquela e durante toda a madrugada están a traballar os equipos de emerxencia da Autoridade Portuaria de Vigo e da Consellería do Mar. A limpeza podería durar varios días e polo de agora continúa vixente o nivel de emerxencia 1 Camgal. A Garda Civil continúa buscando responsables do lanzamento de pedras dende unha ponte da autoestrada AP9 que provocou onte un accidente en cadea preto de Vigo, na zona de Vilaboa. Unha das pedras impactou no parabrisas dun dos coches e, como consecuencia, produciuse un accidente múltiple entre 4 vehículos que deixou unha persoa ferida. E máis da AP9, un coche emborcou pouco antes das 7 desta mañá á altura da peaxe de Sigüeiro. Trátase do último, ata de agora, accidente nunha semana de numerosos sinistros na principal vía de comunicación terrestre de Galicia. Non eran aínda as 7 da mañá cando este BMW en que viaxaban 3 persoas emborcou na peaxe de Sigüeiro, na AP9. Quedou case encaixado no medio das cabinas de cobro. Non houbo que lamentar feridos xa que o coche transitaba a pouca velocidade segundo os axentes de tráfico. O condutor que viña conducindo durante varias horas e ía cara a Portugal puido quedar dormido. A circulación continuou polos outros carrís da autoestrada con normalidade e o vehículo foi retirado contra as 9 da mañá. Foi un incidente máis dos numerosos ocorridos esta semana na autoestrada AP9. O mércores un home quedou ferido nun accidente con 3 vehículos implicados que provocou retencións ao seu paso por Santiago. O suceso tivo lugar contra as 10 da mañá cando varias persoas alertaron de que un vehículo ía dando bandazos e invadía outros carrís á altura do quilómetro 72. O luns a semana comezaba con sol na Coruña pero con varios accidentes en cadea ata 3 á altura de Cambre que provocaron retencións kilométricas en dirección a Santiago.
A Garda Civil contabilizou 13 vehículos implicados en total. 3 coches no primeiro sinistro, outros 3 no segundo e 7 no terceiro alcance. Por sorte, só houbo que lamentar un ferido de consideración que foi trasladado en ambulancia a un centro hospitalario. Un veciño de Lugo está investigado por ir ao volante dun coche compartido pero sen contar co carné. Con el no vehículo ían outras 4 persoas que concertaran a viaxe para ir ata Vizcaya a través dunha plataforma. No camiño atoparon un control policial e o condutor emprendeu a fuxida. Durante a fuga chegou a entrar nunha rotonda en sentido contrario. 7 kilómetros despois, tráfico parou uno. Ao revisar a documentación, os axentes descubriron que o condutor non tiña o carné e tamén deu positivo en drogas. O home está investigado por 2 delitos contra a seguridade viaria. O xurado popular comeza a deliberar hoxe tras a última sesión do xuízo polo crime de Coia. A Fiscalía mantén a acusación de asasinato pro procesado. O Ministerio Público afirma que a súa intención era acabar coa vida do falecido e pide para el 21 anos e 10 meses de prisión por un delito de asasinato e outro de tenza ilícita de armas. A acusación particular pide 22 anos polo asasinato con aleivosía ou 15 no caso de que se determine que foi homicidio. Mentres, a defensa alega que o seu cliente actuou en defensa propia e pide a libre absolución ou, como alternativa, un delito de homicidio. O caso do suposto falso xamán detido na súa casa de Queiruga, en Porto do Son, segue en boca de todos por aquilo ao que supostamente se dedicaba e polo feito de que viñeran detelo con varias unidades policiais nunha operación ordenada e coordinada pola Audiencia Nacional en Madrid, onde está pendente de prestar declaración. Fontes consultadas pola Galega apuntan que a próxima semana podería haber información oficial. Verémolo de seguida no Galicia Noticias. En Redondela, a policía detivo un mozo de 20 anos que supostamente vendía droga nunha zona onde se concentran varios colexios e institutos, Esther. Centros educativos, instalacións deportivas e o que é máis rechamante xusto aquí ao carón están tamén as comisarías de policía de Redondela. Estaba precisamente a policía realizando un control da zona, realizando un labor de prevención do consumo e venda de sustancias estupefacientes. Estarían seguindo un presunto consumidor e deron no cravo. Foron testemunhas directas dunha operación de menudeo. O agora detido agardaba aquí polos clientes que chegaban no coche e supostamente vendíalles as doses de droga. Con 9 gramos de cocaína. Era media mañá, hora do recreo nos institutos da zona. Eu salín polo recreo e ás 11:30, por aí máis ou menos, vin xente por aquí reunida, falando e... non sei, creo que había algo, sí. A Policía Xudicial estaba a facer labor de prevención do consumo e venda de estupefacientes cando viron un presunto consumidor e seguírono para tentar chegar ao distribuidor. Percatarose da presenza desta persoa que estaba acompañado de estudantes. Isto fixo que os axentes sospeitasen dunha actitude extraña e facía sospeitar eso, precisamente os axentes, que tratábase dunha persoa que estaba tratando de vender sustancias estupefacentes pois aproveitando este horario escolar. Pero neste caso, os clientes chegaban en coche. Tratábase eso dun servizo onde os coches paraban ali, cerca deles, esta persoa acercábase ata o cliente, dáballe a droga, recibía o diñeiro e volvía ata o seu lugar esperando por un novo comprador. Viron como o que foi detido acercábase ata un coche, introducíase dentro e intercambiaba algo por diñeiro. E logo repetiu a manobra. Foi a segunda vez que realizou a mesma maniobra e fixeron o mesmo, dar unha cousa e recibir diñeiro. Cando se cachegou a esta persoa, encontráronse 9 gramos de unha sustancia polvorenta, blanca, que tratase de cocaína, dividida en 11 bolsas termoselladas, además de 110 euros en efectivo. Tiña tamén un patinete e un neceser onde había máis cartos. En total, levaba 1.700 euros en efectivo. O detido de 20 anos xa tiña antecedentes. Foi posto a disposición xudicial como presunto responsable dun delito de tráfico de drogas. O xamán de Porto do Son será xulgado pola Audiencia Nacional. O caso adquire matices se cabe máis graves. Apenas hai información oficial porque a investigación está baixo segredo de sumario, pero non se descartan máis detencións, incluso no resto de España, polo que poderíamos estar ante unha organización.
A sorpresa en Queiruga vai a máis despois de saber que o seu veciño declarará na Audiencia Nacional o xulgado que instrúe causas como terrorismo ou crime organizado. Por que non se sabe. A Policía Nacional non di nin mu, darán os detalles a semana que ven, porque de momento a operación segue aberta e non se descartan detencións mesmo noutros puntos de España, o que levaría a pensar nunha organización criminal. Daí o forte dispositivo policial. Había de 20 a 30 coches de policía, 3 furgóns grandes e despois coches pequenos, había como de 20 a 30. Parte deses coches eran da Goita, a unidade da policía especializada en entrar en recunchos complicados, en desmantelar zulos ou caixas fortes. Descoñécese que sacaron da casa. Lle requisaron caixas e cousas polo estilo, donde tería as súas cousas. Había chismes e nin sequera moitos. Eu escoitara moita xente falar sobre eso, sobre que o tipo facía maxia negra, que tiña círculos satánicos e cousas así polo estilo. Maxia negra, maxia mala, a contraria de santeiros e curandeiros a dos feitizos para facer dano. Nunca tal cousa imaginaran. Non salían para nada, nin se relacionaban con ninguén. Eu non sabía nin que era un chamán, en mi vida oín semejante cousa. Xamáns, bruxos ou santeiros, a velos hainos. Ou habíanlle cobrado 25.000 euros por esos presuntos servicios de curación, a medida que vían que non se solucionaba o problema que tiña, pois íbanse cobrando máis cantidades. Este de Lugo foi dos máis sonados, acoulles case 60.000 euros a 3 persoas nunha situación crítica. Peor foi outro de Ourense, non quería cartos, quería sexo e enganou 9 adolescentes facéndolles crer que enamorarían o compañeiro que lles gustaba. Recentemente, este mesmo verán, detiñan un veciño de Arbo por farsas similares. Fronte a este tipo de enganos... No momento de acudir a calquer tipo de cura ou de solución, acudir a xente que este perfectamente formada e que realice a súa actividade dunha maneira legal. Nin curandeiros, nin milagreiros, estafadores sen escrúpulos que fan do mal alleo o negocio propio. Na Coruña esta mañá quedou suspendido un xuízo rápido para 2 presuntos ladróns que entraron a roubar en 2 cafeterías da cidade na madrugada do mércores ao xoves porque faltaba unha das propietarias. En ambos os 2 casos, arrincaron unha tapa da rede de sumidoiro da rúa para estampala despois contra os cristais dos negocios. Así quedou a porta acristalada desta cafetería do centro da Coruña tras reventala cunha tapa da rede de sumidoiro. Pasaban poucos minutos das 12:30 da madrugada do mércores ao xoves. Un dos ladróns agardaba na rúa vigilando, mentres o outro dispúñase sen éxito a entrar no local. E que, tralo forte impacto, saltou a alarma e activou unha bomba que encheu de fume toda a cafetería e os delincuentes fuxiron cara a este outro negocio do Paseo das Pontes no que actuaron do mesmo xeito. Había una persona que se quedó fuera y entró una persona por el cristal y volvió a salir. Fueron nada, cuestión de 45, un minuto, no le doy tiempo de más porque ya sabía que venían detrás. Me avisaron de la alarma, que había saltado la alarma aquí. Vinimos para aquí, llegaríamos alrededor de las 2 de la mañana y ya estaba la policía y nada, nos fracturaron lo que es toda la cristalera. Xa no interior, o ladrón foi directo a un caixón no que cría que había cartos. Yo ese lo tenía... monedas que, sobre todo, es gracioso, monedas extranjeras, que gente que te las da a veces pues por €1, alguna moneda que viene de otro país y yo las guardo ahí porque tirarlas, me da no sé qué, pero no tiene ningún valor. Entonces, básicamente, sí, monedas de 1 céntimo y de 2 céntimos. Los daños sí, porque aparte luego hubo que intentar que nos pusieran el cristal, porque claro, si no, me tenía que quedar otra noche. Estuvimos toda la noche aquí, porque claro, el local estaba abierto. Con todo, os 2 delincuentes non chegaron moi lonxe, a escasos metros foron prendidos pola Policía Nacional. Eran 2 personas, yo las vi por las cámaras, yo ellos no los llegué a ver. Al parecer los tenían cogidos y estaban, esposados aquí en el parque, en una barandilla. La policía ya estaba aquí al lado, porque ya venían de otro local, aquí cerca, y ya los cogieron aquí en el parque. Entonces, pues nada, ayer se puso la denuncia. E agora están pendentes de xuízo. O Parque de Bombeiros de Santiago volve estar baixo mínimos por segunda vez nesta semana. Hai só 4 efectivos de garda dos 9 que debería haber para prestar un servicio completo. Na práctica, din os bombeiros, o parque está inoperativo para afrontar incidencias graves. Nese caso, sería necesario recorrer o 112 para activar outros parques comarcais próximos, como xa ocorreu este luns pasado. Imos agora ata a provincia de Ourense. Ali, veciños dunha aldea do concello ourensán de Punxín reclaman o arranxo da estrada que dá acceso á localidade. O mal estado da vía chea de fochancas xa provocou varios reventóns de rodas e os veciños alertan do risco para a seguridade do tráfico. Por aquí é onde reventamos las rodas, con esas cosas alrededor.
Elsa amósanos o acceso á aldea de Figueiroa, onde vive un vial sementado de fochancas. A agua levou a grava que lle botaron, porque en realidad non bachean. E os coches van lanzando. Bueno, de feito, eu reventei unha roda e despois tuve que cambiar as dúas porque non me coincidían. A salida tamén a Barxelas, aí tamén hai unha franja aí aberta que cando chove só parece un mar, paicheo. Para levar ao neno ao colégio teño que coller esta carretera todos os días e hasta indo despacio é peligroso. Aquí é mellor vivir pola cuneta casi que pola carretera, para esquivar os baches. O que lle pasou a ela, a miña muller tamén, tuve que cambiar as rodas, e así continuamente. Un perigo que se incrementa co mal tempo. A auga cobra as fochancas e dificulta aínda máis a circulación. A saída da aldea cara a San Amaro non está mellor. Moitos anos as raíces dos árboles levantadas e aí vas así facendo lombas pola carretera. Joaquín é un dos veciños que máis o padece. Os seus problemas de saúde obrigan a empregar a ambulancia a miúdo. Teño 10 vértebras que se fracturaron, entón, ao coller os baches que hai ahora mismo, cando me trae a ambulancia aquí, sempre estou pensando se o número siguiente, en vez de ser 10, van ser 12, 13 ou 14, vale? Quer dicir, é unha reivindicación de primeira necesidade o que se está pedindo, vale? Hola! Sabe o ben José María, leva preto dun ano repartindo o pan na zona. Está horrible, coa furgoneta teñes que ir a 20 por hora porque a primeira vez que viñe non sabía como estaba a carretera, reventei unha roda directamente. Cando chove, acumúlase auga nos buratos, fainse máis grandes e cada vez é peor. Habría que reasfaltar isto, pero urgentemente. Dende o Concello de Punxín son conscientes, din, dos problemas de seguridade, da necesidade de arranxar o vial, pero están a buscar fondos, afirman, para poder acometer as obras. Hoxe é o Día Mundial do Aforro e saiban que Galicia sitúase entre as comunidades máis propicias para aforrar, coas 4 provincias nos 10 primeiros postos de España. Segundo os datos do Banco de España e do Instituto Nacional de Estatística, Lugo é a provincia con máis nivel de aforro por habitante, por detrás de Soria e Ourense. Porén, na maioría dos fogares afirman ter dificultades para chegar a fin de mes. As estatísticas din que Lugo é a terceira provincia española con máis aforro, 21.000 euros por habitante, por detrás de Soria e de Ourense. Datos que causan sorpresa no mercado de Vilalba, onde os veciños da capital chairega afirman que teñen complicado forrar parte dos seus ingresos. Como non dou aforrado, pois quedo un pouco sorprendido con esa noticia. Supoño que habrá que xente que sí, que mira moito de intentar deixar algo a final de mes, pero penso que hoxe en día a maioría da xente, sobre todo a xente nova, nos costa moito deixar algo do noso sueldo mensual para guardalo, vamos. Nada, ao fin de mes, cero. Desde logo, aforrar o forro de pouco a nada, pero bueno, tratamos de ser un pouco previsores por se hai un apuro, pero está moi complicado, Isto é casi imposible. Xa que logo, para sortear a inflación, cada vez miramos máis as ofertas á hora de encher a cesta da compra. Nosotros intentamos tamén darlles socios para que eles tamén poidan abaratar a súa cesta da compra, pero sí, é verdad que cada vez mírase máis o precio. Ademais da inflación dos produtos básicos, os impostos e os seguros están entre os gastos fixos máis importantes que obrigan a reducir o consumo non básico, nomeadamente no caso dos pensionistas. Hay que ayudar algo a los hijos que están trabajando, pero algo hay que ayudar a mi hija, un poco. Y poco se ahorra, de vacaciones nada. Procuro forrar, por exemplo, en roupa, en ocio. Na comida non, efectivamente, non trato de non quitar no plato. Unos vinos por aí nada máis. Por que non fai a compra? Entonces, como non ven facer a compra, non sabe o que subeu todo. Galicia é unha das comunidades máis propicias para aforrar, porén o 15% das familias non o consegue e case a metade dos fogares teñen dificultades para chegar a final de mes. Un auténtico pesadelo propio dunha película de medo. Iso é o que aseguran vivir os veciños da zona bella de Tui. Decoraron as rúas para denunciar o estado de abandono do seu barrio. Inseguridade, sucidade e dificultade para acceder cos vehículos ás distintas zonas son algúns dos problemas terroríficos cos que aseguran vivir a diario. De seguida escoitamos as súas reclamacións aquí, no Galicia Noticias.
Seguimos moi pendentes do tempo. Despois dunha noite de vento e chuvias intensas, sobre todo no oeste da Coruña, agora a situación está máis tranquila, pero non se confíen, agárdase unha noite de Samaín pasada por auga, Iria. Si, pasada por auga e mesmo pode ser que con algunha treboada que faga aínda máis terrorífica esta noite de difuntos. Activarase a partir das 6 da tarde un aviso amarelo por chuvia no interior e tamén no oeste da provincia da Coruña, en concellos como a este de Santa Comba, onde xa nas últimas 12 horas se acumularon máis de 70 litros de auga. No mar a situación segue a ser complicada, tamén cun aviso amarelo por ondas e tamén por vento en todo o litoral atlántico. Follas e charcos na Alameda de Santa Comba despois dunha noite de vento, auga e tronos. Erguime perros dos trejos, viñan a mandarme tris. Bastante agua e tronou e sí. Sí, un poquinho de vento e tronos, pero logo que acabar o superviviente xa me quedei a dormir. O pior é o airo. Sí. A mañán é festivo o día da feira e temos que barrer esta folla. O mar llevou 50 capas, pois está uno como na sauna. Aquí, ou en concellos próximos como Arrois, a borrasca deixou acumulacións de auga de máis de 70 litros en 12 horas. Agora toca retirar as follas dos sumidoiros antes de que esta mesma tarde regrese a chuvia. Cara a tarde e noite teremos precipitacións intensas, sobre todo no sur-suroeste da provincia da Coruña, tamén nas rías baixas, poderían vir acompañadas novamente de treboadas en toda a franxa atlántica. Eso non quere dicir que non chova no interior, no extremo norte de Galicia, pero onde máis serán protagonistas esta noite, a primeira noite xa do mes de novembro, será en todo ese sector occidental de Galicia. Xa escoitaron, chuvia e mesmo treboadas que darán un plus de desacougo á noite de defuntos. Eso se trata, que sea terrorífica. Sí. Por defuntos é raro que non chova. Chove sempre. É de costumbre todos os anos. Sí. Todos os anos chove por defuntos. Pero hai que aguantar o que nos ven, O tempo temos bastante ben. Nas zonas altas do interior persistirá o vento e tampouco se agarda calma no mar, cun aviso amarelo activo no litoral por vento e ondas de ata 5 metros. Unha fermosa estampa do outono para contemplar, pero sempre dende lonxe para evitar sustos. Na xornada previa de defuntos xa está case todo listo para honrar os nosos seres máis queridos. Día de moita trasfega en Camposantos, florerías e tamén pastelarías. Os 12 de Santos acadan cada ano máis protagonismo. Din que quen proba os osos de Santos repite. Con todo o abano de doces de Santos é amplo e variado. Estes días os escaparates das máis das pastelarías galegas locen unha infinidade de posibilidades, pero entre elas sí, triunfan os osos de santo, recheos de todo tipo de cremas. Xunto coas chulas, son os reis nas sobremesas de defuntos. O mesmo lles pasa aos crisantemos, a flor preferida para honrar os nosos seres queridos. As florerías viven días de intenso traballo. O que máis en demanda son os centros. Chegadas estas datas, as flores é unha tradición a que dificilmente se renuncia. Esperar a última hora, ás veces, é unha garantía. Para que as flores estén mellor, por suposto. É misto, leva algo de rosas e algo de crisantemos. As cousas que nos gustan están moi caras, pero bueno, non ten dudas. Mira, ben. Variedades nuevas cada cierto tiempo, pero bueno, el cambio, como es una fecha muy tradicional, se mantienen mucho las tradiciones, en colores, en variedades y tal. La flor por excelencia es el crisantemo, tanto en planta como en flor cortada. Varios días levan preparándose os camposantos para defuntos. Toca limpar, deixalo todo listo para vestir con flores o recordo dos que xa non están. Hoxe chovía arreo no cemiterio de Boixaca, en Compostela, pero a auga só desloce, non impide acompañar os nosos seres queridos. Aunque chova, xa vin galler baño hoxe. Se Dios quere, a ver se veño mañán tamén, que tiño todos os meses mortiños aquí. Un pañito nada máis, porque con este tempo ya sabes. A traer as flores veño hoxe a máis a terrina. E despois mañán vimos a visitar os difuntos todos da familia. Eu normalmente veño se poñer flores e depois non volvo. Para arreglar un pouquinho as tumbas, recordar un pouco, ademais. Unha terrina que lle levo a miña nai. E despois levarei ao meu home tamén. A poñer de arreglar un pouquiño a tumba ao meu pai. Vamos a mirar que non tiraron as flores ao aire. Que fai un aire que rompe todo. Todo menos a tradición de honrar aqueles que xa non están. Os veciños da zona histórica de Tui denuncian o seu estado de abandono. Falan de derrubas que aseguran
poñen en risco a súa seguridade de insalubridade e de problemas por acceso de vehículos de emerxencia. Exixen medidas que devolvan a zona bella o seu esplendor e fartos de que ninguén os escoite, aproveitan o Samaín para amosar o terror co que din convivir a diario. Derrubas, fendas, inmobles abandonados, ratas poderían formar parte dun decorado do Samaín, porén, segundo os veciños da zona bella de Tui, son os terrores cos que conviven a diario. As casas que están en ruínas, cornisas abertas, que están as paredes medias tumbadas e con medo de que calla. E os cables que están todos desfeitos, que deberían ir enterrados, que cando chove fai moito vento, chispean, que é un perigo. Ya estamos hartos, ya no podemos más. Tenemos ratas que conviven en la calle, cucarachas. Séntense impotentes ante o deterioro do seu barrio. As rúas cortadas e mal sinalizadas por mor das obras aumentan as súas preocupacións. Nos cierran la calle, ¿vale? Tenemos emergencias que no pueden pasar y aún por encima dudan de que sea verdad que la ambulancia ayer tardara 1 hora y 10 minutos, me parece que fue, por no decir más. O home está na UCI, non foi unha broma. E tardou casi 1 hora a ambulancia porque chegou aquí, tuvo que dar volta e depois tuvo que vir todo para atrás porque aquí a ambulancia non dá volta. E costa deixarnos un trociño para poder pasar e que a noite retiren isto e deixen pasar os coches. Levan anos reclamando unha recuperación integral da zona histórica que nunca parece chegar. Para eles establecer prioridades é básico. É o segundo conxunto histórico, así está considerado, o máis importante de Galicia despois de Compostela. Aquí non hai planeamentos de medio e largo plazo, son planeamentos de inmediatez, así que se atenden as necesidades estruturais do conxunto histórico fundamentais e despois podemos remodelar plazas, podemos poñelas máis ou menos bonitas. Levamos anos así e non fan absolutamente nada. El Ayuntamiento pasa, son años e años quejándonos del problema que está y cada año se agrava más. Pero que cuiden todo y que miren por Tui y que miren por el casco histórico. Eso es lo único que pedimos, nada más. Estes veciños uníronse para non deixar morrer o seu barrio. De momento aseguran que só recibiron cabazas. Nesta semana en que se celebra o Día de Defuntos falamos dunha proposta canto menos curiosa. Pensando nos seareiros do equipo, para os máis cafeteiros, como adoita dicirse, unha funeraria coruñesa ofrece a posibilidade de ser enterrado coas cores do Deportivo da Coruña. Unha urna de cinzas coas cores do Deportivo da Coruña é a última incorporación ao catálogo desta funeraria coruñesa que presume de deportivismo. Todos os fins de semana que xoga aquí estou rodeado de peñas que lles gusta isto e todo se volve loco co da urna. O deseño reproduce unha camiseta do Depor que simboliza o xogador número 12 do equipo en referencia á súa afección. Esta urna está pensada un pouco para os seareiros do Deportivo, que somos moitos na Coruña. O feito dela é un pouco a camiseta clásica de toda a vida do Super Depor, é un homenaxe ao Super Depor, e con todos os títulos, evidentemente, que conseguimos. A urna ven sumarse o ataúde branquiazul que a funeraria lanzou hai ano e medio ao mercado, unha idea que xermolou inspirada nun dos cánticos dos Riazor Blues. Eu estou cansado de escutar o día que me morre o que nun queixo, pintado azul e blanco como o meu corazón. E sempre era broma na grada, pacando o caixón. Pero era máis resistente, hasta que vin un familiar de un que quería un, de verdad. E non o pudimos facer, evidentemente, porque un día para outro non che fan unha caixa así especial. Entonces, foi un pouco a pedra de toque para convencer a dirección de veña, va, facemos un que tampouco pasa nada. E que pensa a afección? É algo máis a que agarrarse tamén. Despois de sufrir tanto, seguindo os colores do Deportivo, pois ter un final feliz. E por que non? Cada un é libre de escoller a súa forma de marchar da vida. Aquel que quere pasar o máis alá levando as cores do seu equipo pareceme o mellor. A parte, se non se parece moito ao celeste, aínda mellor. Antes de marchar, grazas de novo pola súa fidelidade que nos fixo líderes de audiencia na nosa franxa horaria este xoves. O Galicia Noticias tivo unha cota de pantalla do 19,1% dos espectadores, cun máximo na súa franxa de emisión do 23%. Agora si marchamos, quedan xa co Telexornal Mediodía. Grazas pola súa compañía, boas tardes e moi feliz fin de semana.